Sí. Vimos de autorizar o convenio de colaboración con PIMAR para a constitución dun novo fondo de garantías para o sector naval en Galicia. É un instrumento fundamental para a promoción e a facilitación da construcción naval na comunidade autónoma e vai a supor unha movilización ao redor de 60 millóns de euros neste ano 2013 para avales aos distintos pedidos dos asteleiros da comunidade autónoma. Mellorar as posibilidades de contratación dos asteleiros, contribuir á fortaleza do sector naval e o objetivo con esta movilización que pode supoñer ata 60 millóns de euros en avales na comunidade autónoma tan só para o sector naval.